José Antonio Díaz González é o presidente da cooperativa Carqueixa, é o meu jefe. E nada, vai nos falar aquí un poquinho da cooperativa. Boas tardes. Non manejarei o micro que non é o meu, pero bueno. Bueno, pois eu últimamente estou de presidente da cooperativa Carqueixa. A ver, foi constituída fai aproximadamente 27 anos. Pois empezamos a constituímola que a intención de mellorar un pouco os precios para vender os xatos e o que producimos aquí, castañas, marzás, e para comprar en conjunto tamén todos os produtos que utilizamos. Empezamos, éramos 28 socios aproximadamente na primeira constitución e despois foron se agregando máis hasta que chegamos a sobre 200. E a maioría somos de Cervantes e de Navia de Suarna. E despois incluso hai de toda a zona dos Ancares, de Pedrafita, Valeira, varios de Afonsagrada e da zona da montaña. Está aberto logo a toda a zona de montaña, ainda está aberto se alguén se quere facer socio. E bueno, fomos peleando, vendendo os mataderos e por aí, pero bueno, é difícil o tema de vender a carne. E agora sí, agora surgiu-nos o tema da página do Sabor dos Ancares, para a venta a domicilio, eso, que van os tenderos xa por encargarse de despiece, e despois vai en furgonetas frigoríficas envasado ao vacío ao destino de cada consumidor. E varios socios sobre 16, facemos transhumancia coas vacas, botamos unhas cuantas para ir para a zona de León, no concello de Vilafranca do Bierzo, que limita aquí cos Ancares de Galicia, está aí no límite baixo de 3 bis, por si alguén conoce por aí. Levámolas dende principios de maio hasta finales de outubro e primeiro de noviembre, máis ou menos, cando veñen as neves. E non sei se máis ou menos xa vexen un resumen general, non sei se hai algo máis que añadir. Se hai unha pregunta. Despois se hai xente que queira preguntar, xa te pregunta. Quede aquí, senón na mesa. Hoxe tamén para nos é un día especial, tamén de celebración. Estamos moi contentos por moitos motivos. Primeiro tamén por Oliver, que tamén nos botou unha mau moi grande con distintos temas, porque aparte de ser director de cine, tamén nos fixo agora director de publicidade aquí para a cooperativa. E é un gran director comercial que gracias a él chegamos a un acordo moi bon con Inditex para servir nos comedores. Estamos moi satisfeitos por eso. Entón hoxe temos a estrena mundial do que é o millor da campaña que gravamos con Oliver o pasado ano. Este, bueno, é un vídeo de 5 minutos onde se xuntan casi a todos os gandeiros que participaron na campaña. E creo que xa se pode ver. Coñécelas todas? Sí. Cantas tes? Hai 53. 53 tonos. Cal é a tua preferida? A mía? Está por aí unha que se chama Cuca. Cuca? Sí. Por qué? Me gusta como é. Os raros. A ver, o teu pai ten que confirmar que tes razón. Esta é Zambroa. Está ben? Tío lindo? Sí. Amarelo. Hai borrascas. Maruxiña, me as paquetes, sacato. Coñécelas todas? Sí. Cantas tes? Hai 53. 53 tonos. Cal é a tua preferida? A mía? Está por aí unha que se chama Cuca. Cuca? Sí. Por qué? Porque me gusta como é. Os seus rasgos de pavaco. E dá moi boas crías, sí. Vale, vamos a facer un xogo. Dime os nomes de algunhas. Recoñécelas? Sí. A ver, o teu pai ten que confirmar que tes razón. Esta é Zambroa. Está ben?
Tío lindo. Sí. Amareliña, tamén. Depois aquela Viana. Estás xogando a cena, Sí. Viana. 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 Sí, tamén. Castaña. Tamén. Galana. Tamén. Cuca. Tamén. Broca. Bien. Pastora. Jilguera. Pero como te podes lembrar dos números das Vázquez? Están tratadas con cariño a tope, todas las conocemos por nombres, sabemos cuál é a abuela, a bisabuela, a tatarabuela, todas. Somos como se fueran máis da familia, por así. Bueno, esta é a careta que sale no que arde, que sale na secuencia cando o Benedicta e el berro a salir da corte, e a outra é a cachorra que tamén sale na peli, no que arde, é a que estuvo no pozo, que rompeu a pata, e tamén cando non remolque. Mira que bonito como lle lame o... Non é a mai. Sí. É a mai. Sí. E que lle fai? Caricias. Caricias como un neno ou unha madre. Mira como lle lame. Mira que é cariñosa, Parece que lle dá gusto dixo, isto tan... Cantos meses están coa mai? Pois, vamos, 7 meses, 8 meses, hasta 9 meses. Depende. É mellor alimento. Sí, aquí o alimento das vacas é moi natural, moi bo. Nos moximos as vacas, sempre temos unha vaca para comer o leite. E de feito ves que ten un montón de grasa. A ver, un leite faz queixo, ten unha textura, un sabor. Eso outras vacas non dan o leite que dan as vacas desta zona. Aquí, carne como a que se está criando aquí, non o sei, mellor en ningún punto de España e de Europa. Iso garantizado. Porque comimos a mão de obra e a liberdade e que ten que vaca, eu vexo que non ten en ningún lado. E o cuidado que temos sobre elas, maman, paren fora, maman o leite, están con elas, aí están. Mira, vamos a facer un xogo que consiste en que vas pechar os ollos, vale? E vas te imaginar isto no futuro. Vexo moita xente nova, moitos nenos. Eu tamén. Pois imagínome todo unha cooperativa en conjunto, non sei, máis ben traballada por xente ajena, porque aquí non vai quedar xente da propia zona para traballar, e penso que vai funcionar. E tú crees que van a vir aquí moitos turistas? O ideal para min sería, en plan, que houbera unha pequena explotación en cada pobo. Mellor sería que non todos tuveran o mismo animal, uns vacas, outros cabras, outros ovellas, outros que se dedicaran ao teletraballo desde unha casa e proporcionar a máis xente nos povos, outros que foran traballando para incendios, outros así un pouco de máis xente en cada pobo. Pois gustaríame que seguira todo como estamos facendo agora, a xente está traballando. Que seguira isto limpio, como están as fincas, todas cuidadas, producindo. Hombre, eu penso que cada futuro que ten futuro. É unha zona moi bonita, é unha zona preciosa, e é preciosa porque existen os ganaderos dentro dela. Gustaríame que houbera xente nos pueblos, nenos, familias, que estuvera todo, a ver, en general bastante limpio, que se pudera andar como antiguamente tamén. Que puderamos nun pueblo e juntarnos os chavales todos, por exemplo, novos, que fixeran grupo, maiores igual, que houbera todas as edades. Vexo todo como é. Está bonito. Sí. Bueno, o mundo está cambiando moito, non? Moito ten que cambiar. Pai non cambiaría nada.
voume sentar agora un pouquiño, falo vos 5 minutos de como está indo a cooperativa e despois xa damos paso a Óliver e a Lucía para falar da asociación SER e de tantos proxectos que teñen por aquí. Pois voume centrar no tema da venda directa, porque penso que é o que ten máis que ver cas xornadas que estamos a celebrar e o espírito das mesmas. É un pouco a nosa experiencia, pois pode ser tamén inspiradora para outros proxectos, que tamén hai moita xente de Galicia que tamén está contactando para saber distintas cousiñas. Entón, bueno, nos empezamos fai 3 anos e empezamos un pouco ca idea de probar como podería funcionar a venta de lotes, e en esos lotes iba a todas as partes do xato, porque nós non tiñamos capacidade para, se había un pedido só de chuletas, pois suministrar só chuletas. Entón, só se podía comprar lotes pechados de 5 e 10 kilos, e así foi como empezamos. Ao principio costábanos moito sacar máis de un xato a semana, pero bueno, xa era desde o principio sempre foi viable económicamente e foi o que nos foi permitindo ir medrando pouco a pouco. Como íbamos tendo máis demanda, despois xa fomos capaces de que a xente pudera facer os pedidos ao seu gusto, é dicir, hoxe en día se quer pedir filetes, podes pedir cantos filetes queiras, se queres pedir chuletas, podes pedir cantas chuletas queiras, e o segundo ano xa éramos capaces máis ou menos de 2 xatos a semana. E despois este último ano tamén fixamos un esforzo bastante grande a nivel publicitario, tamén cas campañas con Óliver, tamén o acordo que chegamos cos comedores do grupo Inditex, pois xa nos está permitindo estar en 4 xatos a semana, que xa supón o 40% da produción do que está indo a matadoiros, e ademais con moi boas perspectivas. Esperamos seguir esta tendencia de que casi todos os anos estamos doblando o que estamos vendendo de xeito directo. E ademais, a semana que ven, se todo vai ben, vamos a abrir a primeira carnicería do Sabor dos Ancares, vai ser na Praza de Abastos en Lugo, e así esperamos dúas cousas. Por un lado, ter unha venda directa xa na propia carnicería, e por outro, que a xente que faga os pedidos por internet que o reciba moito antes, porque nós estamos agardando, os clientes estamos facendo agardar entre 5 e 15 días por recibir o lote, e desde a propia carnicería podemos atendelos en 2-3 días como máximo. Proxectos de futuro temos moitos, estamos aí expectantes para poder crear unha pequena sala de despiece tamén aquí xa sería en Cervantes, e atender xa directamente desde a nosa sala de despiece a todos os pedidos, porque desde unha carnicería só non se pode facer, e despois tamén con produtos de quinta gama, con cociña de Ancares, que sería un soño feito realidade. Sin máis, pois xa estaría. Non sei se hai algunha pregunta, ou senón xa damos paso a Óliver e a Lucía. Esta carnicería que pensades abrir en Lugo, vales a vender, a parte dos becerros vosos propios, algún outro produto? Porque eu conozco tamén unha iniciativa destas hai 20 anos na Mariña de Lugo, e empezou vendendo a súa propia produción de vacuno, e despois tuvo que verse obrigado, porque me preguntaba, non tes agua de porco, e non tes agua de polvo. E ao final, que non producía él, pero que sí ofrece aos seus clientes. E hoxe, incluso, esa mesma empresa, fai 2 anos, agora montou para ello a esa tenda, e é unha explotación individual, que é unhas 250 horas. E agora abriu o ano pasado unha tenda de produtos gourmet, de ervas e mermeladas, para aproveitar mellor a mão de obra e ter unha diversificación. Digo isto, se vos pode servir de algo, non sei como tedes pensado.
Sí, nos, bueno, contamos cun carniceiro que é moi bon, era o responsable do que era o Gadis do CEAO, que era o que máis movías, que vai facer moi bons elaborados, ademais. E sí que vamos ter cocho. En principio vai ser porco celta. Por agora non hai provedores locais, pero para hacer a combinación sí que vamos contar con porco celta, sí. Iso vou aumentar a súa berta de vacuno, porque claro, iban ali o que pensaba que ia buscar un pouco de porco, que non costumaba comprar vacuno ali, e acabou comprando ali o vacún. E acabou comprando o polo, que moitas veces, pois bueno, tiña que facelo en 2 ou 3 tendas e agora faino ali, non? Sí, sí. No, lógicamente a carnicería ten que ter o que pidan os clientes. el llevarlos muy lejos y qué dificultad tendría el crear un matadero más cercano. Sí. O noso problema realmente non é co matadoiro, o problema é ca sala de despiece. Nos, de feito, hai un dato bastante curioso, que se entrada na página web de Tenreira Galega Suprema, hai 7 salas de despiezas dadas de alta, 4 foron dadas de alta a instancias nosas, porque eles non traballan realmente, non teñen esa necesidade, e o noso traballo é un traballo moito máis de carnicería que de sala de despiece. Unha sala de despiece está acostumbrada a pedir 100 kilos de filetes, sirveche 100 kilos de filetes, pero nos, como nos vamos adaptando que nos piden os clientes, pois hai clientes que piden 8 kilos de carne picada en bolsas de 250 gramos. Chegas a unha sala de despiece con 8 kilos de carne picada en bolsas de 250 gramos e tes problemas moitas veces para conseguilo que cho faga, non? Entonces, bueno, matadoiros próximos aquí hai en Lugo, hai en Castro, hai en Rábade. En Lugo non conseguimos unha sala de despiece que se adaptara ás nosas necesidades, unhas porque eran moi pequenas e non tiñan capacidade de abondo para o volumen que tiñamos nós, e despois xa hai salas de despiece moi grandes que xa son industriais e que non se paran a este tipo de detalle que é o que precisamos nós. Como toda a xente das salas de despiece nos decía que o noso traballo era de carnicería, pois fixamos caso. Entón, pois, ya teñen razón, é verdade, non? Ben, pois xa, acabamos logo. Damos paso logo a Óliver e a Lucía para falar da Asociación SER, non?